redonda, pero se me permitides, antes de empezar, quería recordar unhas cousas para mañá. Que como é o último día, imos procurar dar ao final da mesa, que únicamente hai mesa, mañá non hai conferencia aparte, dar os certificados da xente que asistiu aos cursos. E ao mesmo tempo que imos dar os certificados, bueno, tomaremos algúns puntos arriba a xente que veña, pero ao mesmo tempo estamos a preparar, xa prácticamente está listo, un listado dos libros que hai arriba, por coleccións, por idades, por editoriais, etc. Entón, todo eso se entregará mañá. Ben, e xa entón, continuamos. Vedes que na mesa falta unha persoa. E Viei Toledo, que onte falleceu o seu pai. Creo que está super justificada a falta. Entón, está a miña dereita Xesús Franco, que é o director xerente de Xerais, de Edicións Xerais. Foi unha das editoriais onde recordades que tiñamos unha representante dun editorial, hoxe temos un representante de outra, que en realidade é das que máis están sacando novedades continuamente adicadas ao ensino. Entón, a verdade é que a profesión del é director xerente de Xerais, pero é totalmente distinta á maioría das persoas que tivemos por aquí, porque é oficial da Marina Mercante, aínda que dende hai uns anos traballa en Xerais. El dará o punto de vista e nos falará desde o punto de vista de un editorial, exclusivamente. E logo, por outro lado, temos Agustín, bueno, xa o coñecedes, e volverá a mellor engadirnos algunha cousa porque tivo que facer unha exposición un pouco apresurada. E logo temos a Manuel Rico, que é o xefe do Gabinete de Normalización Lingüística. Manolo Rico é profesor de XB, tamén traballou como profesor de XB, é unha persoa con moitísima afición, non sei se é a súa afición máis importante, pero moitísima afición á música. Entón, moitos dos seus traballos están encarrilados por aí. Eu non sei se alguén de vos recorda aqueles libros de preescolar de Digamos os Contos, ou de Puf, ben, pois son traballos nos que participou Manolo. Traballou tamén en programas de radio, entón, eu non sei exactamente a visión que nos vai dar, pero creo que tamén sería interesante que falase desde o lugar que ocupa do Gabinete de Normalización. Entón, sin máis, deixo-vos con eles, vai empezar Manolo, esa palabra. Boas tardes. Bueno, falar do lugar que ocupo como funcionario no Gabinete de Normalización é bastante complicado. É bastante complicado porque é unha actividade bastante difícil de levar a cabo cos medios que temos aínda hoxe e con tantas cosas que hai que facer. Pero se queredes así, xa que me incitades e me incitaron aquí, diría que diría con Agustín, pero de outra maneira, por suposto, non sen antes dicir que se normalizou a situación da literatura e tamén da lingua galega da maneira que se normalizou, seguramente se debe ao esforzo individual dun número determinado de profesores e outras persoas que, arroupando esta dinámica arredor do mundo da escola, pois nos fixo avanzar algo. E, dito isto, tamén dicir que seguramente non estamos no momento máis bonito, máis soñado, porque a maioría do profesorado non se decatou que realmente ten unha obriga ética dun Estado democrático de aceptar unha situación dunha escola nova que pretende e quere a sociedade en canto que así está legislado. Cal é, pois, que o neno debe rematar o seu ciclo escolar dominando dúas linguas, sen meternos agora se é máis ou menos positivo e facelo dunha maneira ou doutra, pero hai un obxectivo claro que di que o neno debe dominar a lingua galega e a lingua castelá ao rematar o ciclo escolar obrigatorio. E isto, naturalmente, da maneira que hoxe se están levando as cousas, non é moi certo. Entón, partindo de aquí, eu traía unha cousa aquí preparada porque pensei que iba a compartir o tempo con Xesús
Vieito, xa me dixeron pola mañá que tiña este problema familiar, do que nos doemos máis dun, e tiña preparado pois aquí unha exposición que, escoitando a Agustín, di, mira ti por onde, puideme aforrar o tempo, porque eso mesmo é o que tiña eu máis ou menos deseñado. Pero, bueno, eu podría comezar polo final, porque Agustín foi demasiado humilde e non dixo toda a verdade. A literatura galega fíxose universal. E fíxose universal, aínda que só sexa con obras moi contadas, se queredes con 3, 4, 5 obras, pero que están nas listas internacionais do libro. Hoxe temos a Paco Martín como un grande autor, traducido a varias linguas, a máis de 3, máis de 4, Premio Nacional de Literatura. O seu libro, aquel libro do que facía intervención Agustín, estivo na lista do IBI. É que ti estabas no xurado. É que eu estaba no xurado. E podemos contar xa como anécdota, que nunca o contei, os problemas dun xurado. É que nunca, penso que nunca se deben contar, polo menos con proximidade, pero con a lonxanía doxe, de hai 9 anos, sí. Naquel primeiro certame do ano 84 dos contos ou da colección O Barco de Vapor, chegouse ao libro ideal para ser premiado e, sen embargo, pois non era o único que o xurado tiña para premiar. Eu, en concreto, fixadovos, hoxe tería que decir un mea culpa, non era un gran defensor desa obra, porque non me parecía a obra para a convocatoria, libro infantil. Entón eu mesmo decía, pois esa obra pode ser que sexa a mellor que temos aquí hoxe, pero eu diría que é para nenos maiores, para os nenos de primeiro e segundo de BUP, cousa que en certo modo se demostrou que era certo, porque a obra está, esa obra onde máis se lê é precisamente nesas idades. Ou seja que eu, por unha banda, non era partidario de que esa debía ser a obra premiada, e naturalmente que erro cometería eu, pero por outra banda, pois creo que estaba no certo. E esa obra, pois naturalmente, cando chegan a ler as persoas maiores que entenden de literatura, un pouquiño distancianse ao mellor do que pode ser unha cousa que pode ler un neno coa aproximación de vida, pero é unha grande obra. E naquel ano había máis de 4 ou 5 obras que podían ser premiadas naquel concurso primeiro Barco de Vapor. Tamén sei pola proximidade en que no segundo certame non estiven no xurado, pero tiven acceso á lectura das obras, en que o segundo concurso non tiña ningunha obra merecente de ser destacada. E aí é onde se ve, ás veces, as dificultades dun premio, dunha convocatoria, non? É unha cousa bastante complicada. Por iso, ás veces, é certo que unha grande obra pode quedar fora e, sen embargo, é unha grande obra. Bueno, de todos modos, eu quería decir con isto que estamos nunha proxección internacional en canto que están Contos por palabras, de Agustín, Ramón Lamote, Voces na Lagoa do Espantallo Amigo, e despois temos tamén este ano, por informacións moi próximas que teño, parece que tamén está na relación do IBE Internacional Fanfarrallos, de Gloria. Temos obras que se están lendo en moitas linguas e que, por tanto, están neses libros mellores de todas as culturas. Temos un premio nacional, temos un premio Lazarillo, aquí presente. Que diría? Imos para atrás
Galicia no País das Maravillas. Foi no ano 87 cando, por primeira vez, o libro galego acada unha importancia e sae fora de Galicia na exposición que se titulaba Galicia no País das Maravillas, que foi en Salamanca. Vou para atrás. Naturalmente, hai esa encrucillada dos anos do 75, 79 e 80, en onde os mestres non tiñan unha referencia clara para darlle un libro de ler aos mestres e cometíamos o disparate de darlles libros clásicos que non entendían para nada, como podían ser a Esmorga, etc. etc. Non me vou meter na longa noite de pedra, que xa nos falou Agustín tamén, pero vou meter nos antecedentes que eu creo que temos un pouco esquecidos. Agustín sabe as miñas debilidades, pero non me queda máis remedio, e así eles mo encargaron. A literatura de tradición oral galega. Este é o grande antecedente da literatura infantil en Galicia, das que moi poucas veces se fala. Das que moi poucas veces se fala e das que seguramente temos que recuperar dun modo inmediato se queremos buscar un enlace lóxico e natural entre os nenos e os maiores, ou mesmo entre os nenos porque están con outro vehículo de comunicación que a lectura do que antes era un relato dunha persoa maior cara a eles. En isto, da literatura de tradición oral, sen entrar siquiera os antecedentes ou cando naceron, podemos cifrar os xogos, as representacións para teatrais, e se credes, pensade vos na cantidade de xogos onde a relación social se establecía dunha maneira moito máis dinámica e lúdica entre os nenos xogando, ou representacións para teatrais. Podemos recordar as fábulas, podemos recordar o xogo das adiviñas, que daba unha capacidade de expresión, de recreación e ao mesmo tempo de xogo lúdico, incluso de esa capacidade que tampouco desenvolvemos hoxe na aula, como é de deixar preguntas abertas ou pechadas, abertas que pechadas case sempre o que damos. A adiviña ten unha resposta case que sempre única, pero os camiños que leva a esa resposta son moi variopintos, e eses xogos son os que lle dan a capacidade de recrearse en máis dunha cousa a calquera persoa. Temos o cancioneiro de creación lírica, que é unha das expresións máis xenuínas da literatura de Galicia, e naturalmente hai axeitadas mil cousas para os nenos. Poderíamonos meter, fixen nestes días pasados unha cousiña para que está chegando ás escolas, como son os cantos de berce, pero temos outras moitas cousas. Temos o maravilloso mundo do conto popular, que nunca estará fora de lugar. E aquí recordo coleccións que hai por aí, pero sobre todo recordo unha colección que de Xerais, que ten un título roubado, un título que quedou máis idóneo, pero que se quedou na fase dun conto dun autor de hoxe e que non soubo aínda aproximarse a ese conto de narración popular que sempre ten un encanto non perdido para calquera neno. Ou os contos de Grimm, ou os contos de Media Luniña, que eso sí que son contos, como decía antes Agustín, que veñen para aquí traducidos, pero que algo tiven que ver con eles porque directamente levei esta colección por interese propio, porque non había contos para a nosa escola. E por eso me puxen na empresa de dicir hai que facer estes contos en galego.
aínda que teño moi claro que a lingua dun conto traducido un conto en castelán traducido ao galego moitas veces entra en dinámicas moi complicadas. Non se narra da mesma maneira en Andalucía que se narra en Galicia. É diferente, a fala é un universo, ten unha dimensión tanto individual como colectiva que ten a súa dinámica moi propia. Poderíamoslo ver, por exemplo, en fraseoloxía popular, se decimos, por exemplo, calquera cousa, por exemplo, aquel mozo cocido en mal forno anda lle facendo as beiras àquela rapaza, pero as cousas ainda non andan lévedas. Esta linguaxe está perdida. Esta linguaxe tamén está perdida en moitas obras de literatura que se nos dan, sobre todo na traducida, porque unha cousa moi importante é que hoxe temos unha grande cantidad de libros, ás veces traducidos, ás veces pola urxencia, e todo é necesario. Eu, por lo menos, son partidario de que foi moi importante que nun momento dado tiveramos a capacidade de ter tantos libros ao noso dispor, aínda que non foran todo ben traducidos que poideran ser, pero ata hai 10 anos dicían que non había literatura galega, aínda que houbera unha gran riqueza tanto no mundo do conto como de outras facetas de literatura infantil, pero dicían que non había. E non había, pois aí tedes un mogollón. Agora o problema é seleccionar. Aí está o problema. Ben, non me vou estender porque quero crear debate e por eso digo algunhas cousas así que van quedar no aire. Dende logo, decirvos que os contos constitúen un xénero da literatura tradicional, de tradición oral, transmitida de xeración en xeración, e hoxe estas estruturas e estas formas de vida que nos presentan os contos mudaron, como tamén mudaron os medios de comunicación, como tamén mudou a forma de vivir de todos nós. Hoxe unha nai compra un xoguete a aquel fillo pequeno porque non ten tempo a contarlle un conto e para que a deixe en paz, pois aí ter o xoguete. E aí está precisamente a distorsión. Aí está a distorsión. Hoxe unha nai podralle por unha cinta, un cassette ou un disco a un neno, pero ponllo porque xa non ten a capacidade nin de cantar, ou a mellor non ten tempo a cantar, ou a mellor chega de noite cando o neno xa ten que estar dormindo. Entón, ese neno non percibe o máis directo, o máis elemental, o que lle vai dar máis riqueza expresiva e, sobre todo, afectiva, de escoitar un canto de berce dos beizos da súa nai, ou un conto, nun momento determinado, dos beizos de súa nai. E se non é de súa nai, pois da súa tía, do seu tío, da súa avó, da súa avoa ou do seu avó. De dificultades, poderíamos falar moitas cousas. Aquí mesmo se citou algo que eu fixen nun día e hoxe vou vos contar o segredo do que me valín para publicar aquela cinta, aquel cassette con cancións para nenos no ano 80. Por suposto, decían que non había cancións para nenos e eu sabía que era totalmente falso. Pasei pola experiencia de poder decir aquí si hai cancións para nenos. E dicían, esas están pasadas de moda, poderíamos decir, non? Pareceme que non, o que faltaba seguramente era unha preparación por recursos didácticos para descubrir que recursos poderíamos ter con elas. Entonces, daquela fixen cancións, e como a empresa editorial efectivamente era moi dificultosa aquí, pois dixen eu, pois mira, vou meter estes cantos nun libro de preescolar que tampouco hai en Galicia, vou a facer unha pequena adaptación e polo menos vanse editar estes cantos de berce que de outra maneira non se publicaría. E esa foi as xogadas da que nos tiñamos que valer precisamente naqueles anos, e precisamente naquel ano, cando xa tiña todo preparado, fun a Cataluña a ver
aquel bon home Ramón, aquel home que empezou a editar desde tan lonxe libros para Galicia, para a nosa escola, non lle dixen que quería sacar un casete con cancións, dixenlle, hai que facer unha obra, esta obra que tes tan boa de preescolar, hai na que levar para Galicia, témola que adaptar, pero hai que dar cantos para os galegos. E así conseguín aquela primeira meta que, desde logo, me dou moitas satisfaccións, porque moitas das cancións xa non son miñas, xa se canta polas escolas e non se sabe de quen son, e iso é o máis bonito. Deixo, polo tanto, esta etapa prehistórica con algunha anécdota da non tan prehistórica actualidade para deixarvos tempo a vos e despois, en tal caso, entrar en debate. Ben, prefires, continúas ti o que che quedara ou primeiro escoitamos a lexenda? Eu creo que é mellor que me dedes un pouco da coubo. Vale, seguramente son un personaxe atípico dentro do mundo da literatura aquí entre vós en estas jornadas da literatura infantil e juvenil. Digo típico porque non son mestre e non son escritor. E o meu traballo na editorial é un traballo de tamén un pouco extraño para os que non conocen as editoriais por dentro, que é un executivo dentro dunha empresa editorial. Pero primeiro, antes de nada, quixera aproveitar o momento para agradecer e coñecer o Ateneo Ferrolán, que non coñecía, o seu labor, e darlle as gracias pola miña participación aquí no nome de Xerais, dunha empresa calquera editorial galega, non polos méritos propios, sino polos méritos da editorial que represento, e estar aquí con personaxes como queridos e amigos como Agustín, do máis exportable que temos en literatura, con moita categoría de exportable, de verdade que sí, como Manolo Rico, outro heroico dende as páxinas da cultura, que nunca se sabe ben esos homens que están detrás, os sacrificios que levan as páxinas de cultura dos diarios para levar unha información. E con Biei Toledo, o que me une, un cariño moi especial. Onte falábamos incluso en Xunqueira da Envía daqueles tempos primeiros da creación dos premios da crítica Galicia, de toda aquela etapa. Hoxe somos competidores no mercado galego, discutimos moito, incluso en público, unha verdadeira mágoa que hoxe non estivera aquí, porque o mellor espabilábamos o resto das jornadas coas nosas discusións. Pero eu o que quero é adentraros en unha visión diferente da que levachedes estes días, seguramente con intervencións moi literarias e moi doctas como as destas tardes, pero unha visión totalmente diferente, e intentar introduciros dentro dunha editorial galega, para que coñezades concretamente unha oferta específica, que é a oferta do libro infantil e juvenil, como se desenvolve unha empresa galega calquera. Por eso poderíamos decir que o titular, este pequeno epígrafe, a empresa editorial galega diante da literatura infantil e juvenil. Non quixera daros unha sensación de cinismo, de separación, se eu lle chamo liñas ou produtos, as diversas fases de unhas coleccións ou dos libros, como tampouco chamarlle mercados, compradores, en fin, términos que son absolutamente asumidos, pero que ao mellor relacionados coa cultura semellan distantes. Eu chamolle as cousas polo seu nome, e eu, como represento exclusivamente un executivo dentro dunha empresa de cultura, a empresa de cultura privada máis importante de Galicia, falo como facturación exclusivamente, non falo de calidades, pois entón teño que levaros a miña lenguaxe. Unha empresa que fabrica libros, como podería fabricar perfectamente churros ou ladrillos, e que eu podería estar selectando esta empresa que fabrica churros ou ladrillos. Unha empresa que ten que salir ao mercado, un mercado que xa nos gustaría a todos que fora un mercado en demanda, en donde salídamos con oferta, é dicir, un mercado prácticamente o máis ideal para todos os empresarios, que o mercado monopolio, que se a xente pide chupa-chups, ser a única empresa que fixera os chupa-chups, que incluso dase un pouco en 1979, cando fala Agustín, que xa será o mercado. Falo sempre da literatura do ámbito da empresa cultural galega, sempre cinguíndome a literatura infantil e juvenil.
Cando non había, era un ermo, cando non había máis que o que sale en esos momentos, había cousas esporádicas, falouse aquí algúns libros fermosos, pero non excesivamente dedicados aos nenos, ainda que, bueno, podíase buscar por aí, rebuscar e o rebusco, mellor aparecen algúns libros como Roseira do Tomencer e algún outro que poderíamos meter en ese tipo de literatura, pero bueno, non hai especificamente unha literatura infantil ni juvenil galega, non hai as coleccións, o efecto de colección, o efecto tan importante que é o efecto de colección que tamén falaba Agustín. E aí surge Edicións Xerais de Galicia con unha vocación empresarial, así de claro, de gañar cartos coa cultura. Non nos engañemos. Para que engañarnos? Pero unha empresa que nace, en ese momento sale o noso galego, os primeiros textos en galego, que hoxe vemos tan rudimentarios e tan artesanais que parecen do século pasado, e foron os versos do texto en galego, tan importante. Pero de aquela, cando empeza a existir unha competencia, cando outras empresas propias e extrañas empezan a desembarcar en Galicia, a ver un mercado, unha empresa editorial tense que diversificar e buscar outros camiños, outros vieiros para salir adiante. E así unha empresa editorial pois ten que facer pois as sendas, os libros cassettes, os libros vídeos, os ovos didácticos, os dicionarios, eso sin contar a parte meramente literaria, da que a literatura infantil e juvenil é unha parte, pero hai outras partes, como vos sabedes, de libros, como poden ser as guías, como pode ser a narrativa, como pode ser o ensaio, como poden ser as series universitarias o negra, como pode ser a propia literatura infantil e juvenil, ou literatura incluso para menores. Sigo máis ou menos un guión que escribín así para vir onda vos, pero antes de adentrarnos justo no que é a literatura infantil e juvenil, quixera que vos colocarades na pel dunha persoa que contratan para dirixir unha empresa editorial, como vos dixen antes, que podía fabricar o mesmo churros que ladrillos, e eu estaría nestes momentos dirixindo ese tipo de fabricación. Cales son as fases básicas ou as etapas básicas dunha empresa en xeral? Logo levarémola ao mercado que nos interesa. Bueno, hai 4, eu dividí en 4 partes. Coñecer o mercado e a competencia, quen e como están as outras empresas editoriais no mercado galego na literatura infantil e juvenil, deseñar unha oferta competitiva, obter determinados resultados no mercado e, ao final, conquerir beneficios. A primeira parte, coñecer o mercado e a competencia. Compre coñecer o mercado e fixar o tamaño do mesmo, para logo reducilo ao que chamamos en términos empresariales e mercado posible. De nada nos sirve ter en estes momentos, poñamos un exemplo que non peyorativo, ni significa nada, que sexamos en Galicia pois ao mellor 3 millóns de habitantes, se ao mellor 500.000 son analfabetos, se ao mellor do resto que nos quedan 1 millón non lee, etc., etc., imos reducindo hasta obter ese mercado posible. Eso mediante deberíase facer, cosa que a empresa editorial galega ainda está moi rudimentariamente en pañales, unhos estudios de mercado que nos fixeran realmente cal é o mercado posible. Nace a colección Merlín, a colección infantil no exercicio 88-89, con unha venta daquela no primeiro ano de 16.600 exemplares un ano, unha cantidade realmente importante para unha colección nova. Eu simplemente quero marcar as diferencias que este último exercicio foron vendidos 70.500 libros da mesma colección Merlín. Non temos grandes datos de estudio de mercado ni da competencia, pero si sabemos que máis ou menos a poboación de SB o ano pasado estaba alrededor de 306.000 alumnos, podemos incluso marcar unos coeficientes de penetración de mercado. Sempre falarei en términos de empresa, non busquedes términos literarios na minha intervención, porque eu necesariamente aparto-me deles. E, polo tanto, sabemos que hai unha demanda do mercado, chamémoslle mercado, por o libro infantil e juvenil. Concretamente, en este caso, máis dedicado, e falo dunha colección específica nosa, hai outras moitas da competencia en Galicia e de fora de Galicia que traducen, pero, polo tanto, sabemos que hai aquí, eso nos dá unha pauta para marcarnos en esa dirección. Unha pauta que
lóxicamente e inteligentemente seguimos e pasamos desos 16.600 a 70.500 en un espacio de tempo moi corto. Por lo tanto, hai un mercado importante, hai unha situación en crescendo e que logo diremos un pouco a que causas obedece. Tedes seguramente moita culpa deso vos, os que estades aí, os que chamamos en términos xenéricos entre a editorial, entre os que fan os libros, desde os autores hasta o mercado do comprador final, os prescriptores. Entón, sabemos que hai unha penetración que va aumentando e, polo momento, é interesante saber que é unha empresa que ten futuro. É unha rama que é esa literatura infantil. Un segundo paso que eu decía, vou falar moi rapidamente para non aburriros tamén, deseñar unha oferta competitiva. E no momento de diseñar unha oferta competitiva, no crear unha liña de produtos, chamémoslle unha colección, temos que estudiar 4 pezas fundamentais: o produto, o prezo, a promoción e a distribución. O produto, tense que facer un produto aceitado para os consumidores finais e atractivo para os prescriptores. De nada serviría que un libro que fora do seu contido extraordinario se non o envolvemos de tal xeito que vos, os prescriptores, fundamentalmente non mirades en el algo que os chamara a atención. O envolvente, esa é importante en unha empresa, como son, ás veces, a maneira de presentar o chupachup que me refería antes. Polo tanto, o produto ten que estar aceitado para os consumidores finais, ten que ser atractivo. O prezo, indudablemente, é outra das componentes. Ten que ser atractivo, ten que ser consonte o resto do mercado e a calidade do produto. A promoción, compra chegarse con unha organización aos circuitos de vendas e antes de que decida o consumidor final, que moitas veces non é o que decide, senón precisamente esa xente que está polo medio, chamémoslle prescriptores. Xa que críticos non creo moito en un gremio de críticos en unha literatura ainda nacente. Hai algúns, e en esta mesa hai algunha persoa que sabe de literatura infantil bastante, pero, quero dicir, non hai así ese gremio de críticos de los que nos podamos exclusivamente fiar. E a distribución, chegar a todos os sitios que nos queramos. Esos son os 4 puntos fundamentales que para ese epígrafe de diseñar unha oferta competitiva. Sigo falando de empresa. Resultados, ventas ou imaxen de penetración de outros produtos. Quero dicir, resultados pódense traducir en unha venta directa, e venta significa cartos e mantenimento dunha empresa, ou significa con unha liña determinada de produtos que, aínda que non ganes nada e incluso perdas nese produto, logo falarei anecdóticamente dun caso, que sirva como imaxen e sirva para hinchar toda unha oferta, un autobús, un ómnibus de produtos que nos permita salir ao mercado con moitos produtos. E por último, a parte fundamental dunha empresa, beneficios. É o sine qua non de todas as empresas. Se ao final do exercicio non damos esos beneficios, a empresa, agás que a sosteña por detrás unha fundación ou unha cousa así, eu falo desde un punto de vista de unha empresa privada, non ten a razón de ser. Se sostén exclusivamente por facer rentable, en este caso, un proxecto cultural que pode ser perfectamente rentable se se sabe levar como unha empresa. Entramos en esta segunda parte na materia concreta. Unha editorial, Xerais, con unha gama de produto dentro da literatura infantil e juvenil. Cal é a oferta de Xerais? Falo de Xerais porque eu represento a Xerais e, por lo tanto, teño documentación sobre esta empresa. Pero poderíamos, e se estuvera aquí Vieito, falaría baixo outro prisma e da súa empresa. Nós temos no mercado unhos primeiros libros que se chaman Pequeno Merlín. Libros de gran ilustración, como sabedes, os libros para os primeiros lectores, no que máis ou menos está distribuída, como ben sabedes, a ilustración profusa e a todo cor, entre o 25% que é seguramente o texto e o 75% que é a ilustración. Ten un papel sobranceiro de ilustración, son libros de entrar polos ollos, son libros que xa sabedes ben, libros de primeiros lectores. Libros absolutos rentables. Eu, con un criterio empresarial desde este momento, diría que borraría, tacharía esa gama de libros inmediatamente dos nosos catálogos e pásame, falando en Madrid e pouco con gremio de editores, pásame o mismo que ao resto dos compañeros. En absoluto son rentables estes libros. Por que non son rentables estes libros? Porque non existides vos, non existe un prescritor, porque o dono dos rapaces e dos seus destinos en esos primeiros lectores son os pais. Os pais non hai tradición, non hai cultura de achegarse
a librería a buscarlle libros, falo, generalizo, por favor, que pode haber xente indudablemente proclive dende como pai a introducir os rapaces desde o principio nas lecturas, pero falo generalizando, porque eu remítome aos feitos, e non falo nestes momentos de filosofías. O libro dos primeiros lectores non se vende, é prohibitivo, e se sacamos algún, sacámoslo con moitísimo esforzo en coedicións, como tamén falaba Agustín. Non é por outra razón, sino que nos obrigan un mínimo de tirada, a cor, os costes que significa a ilustración, etc., etc., sacalo así. E por que sacamos entón? Porque o que vos decía antes, temos que conformar ese abano de produtos, temos que dar a xente e temos que facer país iniciando dende os primeiros pasos con uns produtos autóctonos, ou polo menos, se non os hai, ir en coedición con outras editoriais e comenzar unha oferta en principio polas traduccións. É dicir, hai que estar no mercado con unha oferta global, aínda que algunhas das liñas de produtos, como este caso digo, sexa totalmente antirrentable. Como tamén o é, e saberedes moito seguramente en este país e en moitos países, a poesía, e sin embargo a poesía está aí. Merlín, pasamos o trapo inmediatamente superior. Merlín é unha colección estruturada por tramos de edades, máis ou menos coa flexibilidade que podades comprender, porque hai libros que, aínda que moitas veces os editores, os directores de coleccións presentamos un plan lector estruturado por edades, pois seguramente o criterio de algún que vos diredes, pois este libro encaixa mellor en esta edade e este en outra. Sempre hai uns criterios moi subjetivos e ao mellor non encaixan totalmente co que pensades os que estades ou que facedes o traballo de campo que tedes interlocutores os rapaces. Pero, bueno, estruturada por unas edades que, por exemplo, máis ou menos, aí vai, pode correxir incluso calquera dos meus compañeiros de mesa, máis ou menos para un SB desde primeiro a octavo, por edades que van hasta os 7 anos, un primeiro tramo, de 7 a 9 anos, de 9 a 11, e logo máis ou menos hasta os 15 anos. Estos tramos que xa vos digo son flexibles. Coleccións de textos fundamentalmente de autores e ilustradores galegos. Aquí hai que apostar pola creación, tamén o que decía Agustín, pola creación de unha cultura propia, de unha literatura propia e fomentar os autores propios. Que non sexa o autor que aparece pola editorial escondendo original e dicindo eu teño aquí unha cousa deixo xa para ver se te parece, se se pode editar, como viñan os primeiros, evidentemente. Ou se non, ou se a conversación que ao mellor temos con un Agustín é un tema xa de enfoque do libro e ao mellor é un estudio xa económico e ao mellor temos que chegar a términos mercantís co propio autor, porque son autores neste espacio corto de vida da literatura infantil e juvenil xa galega, autores entre nós consagrados e autores que venden e polo tanto teñen outro tratamento. Entra con unha dignidade terrible por a editorial como pola nosa, como por calquera, cos medos que entraban antes os autores que levaban un manuscrito baixo brazo. Home, aquí non se falou, bueno, falouse así un pouco de lado, das flores radiativas, pero é un libro que leva 22.000 exemplares e falamos dunha historia cortísima de vida, un libro que leva 22.000 exemplares e xunto a este poderíamos falar, bueno, estamos a falar dun rol, de unha lista de autores galegos realmente excepcional. Palmira Boullosa, Sabela Álvarez, Sebastián Sorribas. Este é o Fo de Pitos, como sabedes, é unha traducción, pero dentro dos nosos temos Xaquín Agulla, Neira Cruz, un rapaz novo que deus a conocer con Premio Merlín, Miguel Vázquez Freire, para que citalo, Agustín, evidentemente, temos Xavier do Campo, Xoán Babarro, Xavier Puente do Campo, bueno, Marilén Alexandre, Bernardino Graña, bueno, aparece unha cantidad de xente, e son destas xente curiosa, como por exemplo libros de poesía, que nos temos metidos e queremos meter e calzamos un pouco e entregámoslos como calzador, porque creemos que a poesía debe se levar tamén ao mundo infantil e juvenil, e libros con sorpresas como preto dos 5.000 exemplares que leva un libriño como é Rimas con Letras, ou que tamén falabades moi próximos esas cifras como pode ser Fafarraios, ou como ahora estamos con unha boa acollida un bello texto como é Roxeira do Teu Mencer. A aposta indudablemente por Merlín está aí e cada vez vemos que ten que responde perfectamente ao mercado
pese a un pouco augurios un tanto negativos que daba Agustín dos medos que ten do futuro da nosa cultura. Xunto a isto temos un gran Merlín que comenzamos agora a editar nos próximos meses, por debaixo o pequeno Merlín, o Merlín polo medio, e o gran Merlín, que é unha experiencia que además alegrome moito que sacara o tema Manolo Rico sobre os libros de tradición oral. Sacamos por vez primeira os libros reflexados de tradición oral en libros sobre lendas de Galicia, en libros sobre adiviñas, e prestamos un material máis para recoller toda esa, fundamentalmente esa literatura oral e darla en un libro de gran formato, un libro de espectáculo, pero un libro tamén que se presta moito para traballar con el, que nós denominamos dentro da gama o Gran Merlín. A máis deso, complementamos a oferta con máis acerto ás veces que outro, tamén hai que decirlo, con estes libros de contos, estes libros cassette, ás veces, xa digo, con máis ou menos acerto, incluso coas cancións. E por último, en esta fase, os cómics. Os cómics teño que dicir que eu, a nivel de Xerais, fui o editor do cómic porque, bueno, porque a miña teima gustoume moito o cómic desde novo, incluso fixen algún pinito en el, e eu sentei as grandes editoras, a unha gran editora de lingua castellana e unha gran editora de lingua catalana, e eu fui o cabeza de serie para introducir o cómic, estes últimos álbumes de cómics en Galicia, dentro da liña blanca, dentro da liña clásica do cómic centroeuropeo, francés, belga, holandés, fundamentalmente, e sacar 5 coleccións, máis unha de grandes aventuras que están os grandes do cómic actualmente que funcionan por Europa. Teño que dicir que, sinceramente, como pasa no caso dos libros para os primeiros lectores, o cómic non funciona. Pero non funciona, hai os contrasentidos tan grandes que ás veces dá o mercado. Non funciona sabendo que en esos estudios que fai a Consellería de Cultura todos os anos, o libro de preferencia do neno siga a ser o cómic. Por que non funciona? Seguramente por o medo do prescritor, porque o pai como prescritor non funciona creendo que o cómic é cousa, non é un texto, non é lectura, é cousa de enredo. E porque o mestre, moitas das veces, ten medo, precisamente por este medo que teñen os pais a prescribir os cómics, non vai a ser que os xuzguen de outras maneiras, que están a enredar cos rapaces e non están a dar o tema realmente que deben de dar da lectura. Por último, unha parte na colección juvenil, as nosas ofertas que tamén temos dentro dese abano, dese ómnibus de produtos, unha colección xabalín con 50 títulos onde está grande parte, ou algúns títulos importantes da literatura juvenil do século XIX, esa grande literatura de aventuras que fundamentalmente son libros como coñecedes de Saul Teston. E aquí sí que teño que facer un reproche, incluso que estou intentando a nivel persoal e dentro da editorial remedialo, que falta esa gran colección de literatura, eu non sei se chamala juvenil, porque aí entran nas edades e a mí o contexto de juvenil non me agrada moito, pero esa literatura da aventura, da arestora, con temas actuais ao mellor, pero esa literatura e dende Galicia, con autores galegos. Estou nesa teima, a ver se dentro de un ano ao mellor podemos ter unha sorpresa por aí. Pero, por exemplo, dentro desta colección Xabalín, que en 1983 saliu no ano con 6.500 exemplares, en este ano 93 pues, levamos vendidos 33.000 exemplares, e hai títulos clásicos como a chamada da selva, que, por exemplo, só levan 31.000 exemplares. Quero dicir que está aí, é outra realidade de que se lee tamén. E xa, e finalizo con unha ollada a futuro dende o mundo editorial. Bueno, a máis de manter todas estas líneas anteriores que citei, cara a onde camiñamos. As últimas tendencias, e falo de recentes, das tendencias de Antron, falo de Frankfurt, a feira de hai un mês, indícanos que debemos facer outros libros, non únicamente de ficción, esos hai que mantelos, pero tamén libros a series de coñecemento, libros ilustrados e temáticos. Nos sacaremos dentro un pouquiño unha colección que se chamará tamén Compás, con títulos de sempre, pero libros fundamentalmente ilustrados e temáticos, como transportes, barcos, inventos e avións. Son libros acabados entre o lecer e o saber, o que se complementa, cando se complementan o lecer da lectura con adquirir conecementos. Estos son todos os materiais complementarios e a liña que leva en este momento Xerais. E non me escapo a un tema que a min sempre me gusta,
Hai palabras que ás veces significan toda unha filosofía, e eu para min teño unha palabra asimilada. Para min é o abracalabra da Alibaba, que é a palabra evolución. Temos que estar cos tempos. Hai unha cousa curiosa, que dentro desta evolución, o libro tal como temos concebido, o libro papel mantense, non se ven nun horizonte lonxano nin a tendencia a desaparecer pese aos grandes inventos. Sin embargo, hai outras cousas que sí debemos ter en conta. A edición electrónica, a tecnoloxía CD-ROM, que é o último grito en esta tecnoloxía, lectores láser, cun formato semellante aos discos compacto con 600 megas de memoria, as obras que comenzan esta etapa e que se poden dividir fundamentalmente en 3 etapas. Isto requeriría simplemente xa unha conferencia de un futuro inmediato. Textos de referencia, dicionarios, enciclopedias, atlas, que estarán en este formato. Obras de coñecemento dirixidos ao público infantil e juvenil con integración multimedia, imaxe, movimento e sonido. E obras de ficción para o público infantil con integración multimedia de ilustración, infográfica, animada, vídeo e son. Eu creo que o futuro estamos nel e temos que evolucionar. Eu, pola conta que vos ten, pola vosa parte didáctica, debedes estar constantemente en ese gume da navalla que debe ser a constante información, sabendo digerir o que é realmente o que vai quedar e sin desbotar todo o anterior, pero sempre estar con a vista no horizonte. A miña intervención se cadra foi excesivamente longa, pero bueno, tamén permitime alongala un pouco porque, bueno, prefería daros unha visión diferente seguramente a que vos deron algunhas persoas durante unha semana. Ben, pues, moitas gracias e entonces agora Agustín vai acabar de completar a súa visión que antes di que lle resultou precipitado. Pero como evidentemente os dous compañeiros de mesa, unha mesa redonda, como temos agora, é para falarmos agora, é como unha mesa, os dous compañeiros de mesa, eu penso que puxeron aquí en riba temas máis que suficientes xa para dialogar. Eu quixera sublinhar unha vez máis que Rico salientou un tema importantísimo, que é o tema da tradición oral, efectivamente. Rico non sinalou, pero podría facelo con toda a autoridade, o tema da crítica, dado que el leva exercendo moitos anos, o tema da crítica ao redor do libro infantil e juvenil, penso que é un labor, algo que podemos abordar. Entón, aquí que solamente agora en 5 minutos quixera sublinhar algúns temas que eu deixei a adrede na carpeta cando falei, e agora non os vou explicar, obviamente, aquí, pero si citalos, porque pode ser de interese, a parte dos outros temas que xa apareceron, para falar deles na mesa redonda. Un deles, aínda que por unha banda Rico e por outra Xesús xa o citaron tamén, é justamente o tema do que non é narrativa, tanto da poesía como do teatro, é dicir, que facemos, o que papel teñen dentro da literatura infantil, o que non é estritamente conto ou novela. Outro, o panorama dos libros para os máis novos, xa o analizara desde o punto de vista económico Xesús. Eu quería facerlo unha pincelada máis desde o punto de vista didáctico, poñendo un exemplo, en vez de dicir a teoría, co exemplo loites ver claramente o que podería expresar con máis palabras. Hai un dos libros para os rapaces máis novos que temos, é un libro xa antigo, que ainda está descatalogado, creo, pero ainda se atopa polas librerías. É un libro que se chama O Lobo Lelo, é un libro que xa é dos anos 70, Leli traballou con ele en Mugardos hai moitos anos. O Lobo Lelo. E O Lobo Lelo é un conto moi bonito que está en verso e adaptou Xoana Torres aquí ao galego. É o clásico libro con ilustracións e con os breves textos debaixo, non? O libro funciona moi ben, pero cando eu traballei con el cos nenos máis novos, pois un pensa que aquel libro, aínda que o temos en galego, aquel libro inevitablemente é catalán. Aquel libro naceu en Cataluña. E, por exemplo, os paisanos, os labregos, que aparecen ali naquel libro, pois aparecen con barretina, obviamente, é dicir, aparecen un pouco co vestido propio catalán. E a paisaxe que aparece ali, aqueles montes, aquelas casas, son masías. É dicir, que a autora que ilustrou aquel libro, de alguna maneira, estaba a poñer naquel libro o seu mundo, a sociedade que a rodeaba. E, obviamente, a sociedade que era catalana. Entón, eu non propugno, obviamente,
que os nosos rapaces vexan libros nos que solamente se amosa a súa realidade, porque obviamente sabemos da importancia que ten xustamente que vexan imaxes de cantas máis culturas mellor, hoxe que estamos nesta especie de aldea global. Pero si boto en falta que a carón deses libros que nos amosen a aldea global, os nosos rapaces non teñan apenas, só hai mostras pequeniñas, non teñan apenas libros nos cales eles podan recoñecer a súa realidade e iniciarse na lectura tamén a través de libros nos cales eles identifiquen naquelas imaxes o seu mundo. Por eso falta un esforzo editorial, por motivos económicos, como ben di Xesús, falta un esforzo editorial nos libros para os máis novos, non? Eu únicamente quixera referirme tamén a un tema que prácticamente non abordamos aquí, eu tampouco. Explico por que me parece importante, que é o tema dos argumentos, é dicir, dos temas que tratan, dos temas que lles ofrecen, ou que lle ofrecemos os autores e autoras aos rapaces e as rapazas cando eles len un libro noso, non? Houve un momento que cifraría por mediados dos anos 80, houve un momento en que tiven realmente moito medo. Explico por qué. Naqueles anos en Xerais estaba xestándose a colección Merlín. Eu era unha das persoas encargadas de coordenala e, por tanto, tocábame naqueles anos, falo de 80 e tantos ou 90, tocábame ler os orixinais que chegaban á editorial. Por término medio de cada 10 orixinais que nos chegan, pois publicanse 2 ou 3 e o resto, pois, desbótanse. Son orixinais que se devolven aos autores, non? E houve uns anos nos cales eu temín que a literatura infantil galega caese na trampa que o mellor alegraría tanto aos seus enemigos. Porque había naqueles manuscritos que eu lía unha chea de manuscritos que xiraban os seus temas ao redor sempre de 4 ou 5 argumentos que teria que explicalo para non dicir falsidades, argumentos que non é que abordasen o mundo rural, porque o mundo rural é importantísimo abordalo, o mundo rural está nas raíces de todos nós, e, por tanto, o mundo rural é importantísimo, senón que abordaban o que eu chamo o ruralismo, entendendo o ruralismo, o tratamento do rural como tópico, como un tópico moitas veces gastado e que non obedece á realidade. Ou contos que estaban cheos pois de dragóns e de meigas, como agora está a sociedade chea de dinosaurios, é dicir, a tope, por todas as esquinas, e tratados tamén dun xeito moi tópico. De maneira que eu, nun momento dado, temín que os autores de Galicia se fosen por un camiño no cal a temática do libro galego se restringise a uns certos temas, sin decatarse de que a literatura infantil e juvenil non ten temas vedados. Poden tratarse todos os temas do mundo a través da literatura infantil e juvenil. Cito un título que teño ahora na memoria porque o acabo de ler e non pertence, por desgracia, á literatura galega. É un libro escrito por unha canadiense, no que unha autora canadiense aborda, por exemplo, o tema do lesbianismo nun libro infantil, magníficamente tratado, todo hai que dicirlo. A literatura infantil non ten temas tabú, é dicir, non pode tratar calquera tema da realidade. E felizmente, teño que dicir que ese medo meu é pasado, porque hoxe pode dicirse que se algo teñen claro a xente que hoxe escribe en galego para rapaces e rapazas, é justamente eso, que non hai temas vedados, e hoxe podemos atopar un abano de aspectos da realidade na nosa literatura infantil, suficientemente amplo, é dicir, vese que aparecen tratados todos os temas, desde o terror hasta a ciencia ficción, desde temas de conflitos familiares ou persoais, hasta temas fantásticos ou máxicos, ou que entronquen tamén coa literatura popular. Nese aspecto, creo que é un perigo que soubemos evitar e que só hai que pedir que se consolide esa boa liña. E nada máis. Creo que é o momento agora de que deixemos nós a palabra aquí e agora pasemos a vos. Ustedes o invite, non? Xa vos pasaron a palabra. Creo que suxeriron temas da Bondo, entón, a ver se preguntas. Hai da literatura. Sí, de que da crítica non dixeches nada. Que pensabas deste mundo da literatura infantil e juvenil? De anexado aos libros bacanos. Se credes que realmente unha demanda que ten continuidade no tempo,
ten unha demanda producida maioritariamente pola escola para producir os menos e os jóvenes a obrigas, digamos, de ler, facer un rendimento escolar, e que cando pagan as escolas con traducción a universidade en un baño, non sei se realmente de todos os criterios. Eso por unha banda. E por último, como unha opinión xa decido, dirixida máis ben ao representante dos seus xerais, falou de calidade do produto, de precio, de distribución e tal. Neste momento xa a literatura galega que hai unha banda que era bom, agora non, pero bastante grande. Subliñaría que, ao meu ver, había que matizar máis, había que dar unha calidade da escrita. Isto non calidade. Estou pensando, por exemplo, na colección Xabarí, por exemplo, na traducción de Fernando Flores de Gustavo, que ten na colección Xabarí, estou ahora mismo creo que tamén da Barcelona, mas estou lendo para a traducción. Realmente, penso que está bastante, hai cousas que son un pouco esclavizadas, os xiros, o vocabulario, incluso, es decir, solo que debe aí que se ve no que decir incluso un joven que me exigente pode ver que prefiere a castelán de pobre, por a miña tamén, por a escola máis, que ler en galego, porque creo que o galego é máis pobre, penso eu. Pois a primeira pregunta, a ver quen de vos lle resposta, e a outra vai dedicada a ti. Eu con gusto, pero veces tamén tiña algo que dicir, non sei. É dicir, que eu con gusto entro nese tema. Pois entramos outra vez. Bueno, podía, se queres, que deixo as cousas máis técnicas. Ben, eu que o tema da demanda escolar é que é un tema interesante. Sí. Bueno, cando eu comecei a facer cultural, a páxina cultural no Ideal Galego, unha das propostas que deixei sentada era facer 2 páxinas de literatura infantil. Naturalmente o editor dicía: ti estás tolo, como vas facer de literatura se son 4 días xa está tratado. Era a base, non? Entón aquí podría entrar un pouquiño en darche a resposta a ti e máis tamén a que me falaba Agustín. Eu pretendía presentar todo o que se estaba producindo de literatura infantil e certamente encontreime con moita xente que me dicía: pero oi, moito libro hai, porque a xente, se vos decatades un pouquiño, se investigades un pouco, a xente non vai ás librerías normalmente, vai moi pouco. Incluso os nosos mestres non coñecemos as novidades, coñecemos aquel último que nos chega se é que aguantamos o representante de turno que nos ven a dar a vara, ou porque imos a un sitio, ou porque vemos refletido nos medios de comunicación un libro especial, ou porque un libro é noticia, pero normalmente non coñecemos todo. E bueno, hoxe tamén é verdade que é difícil xa de coñecer todo, porque o ano pasado, vamos a ver, o ano pasado publicaronse en Galicia sobre 520 libros. No, eso foi no 91. No 90, 540. De toda a publicación, o 40% das publicacións en galego son para nenos. O sea que aí podemos sacar unha aproximación do que se publica para nenos en Galicia. De todos modos, sobre a crítica que me preguntaba Agustín, e de paso tamén contesto a túa pregunta, eu utilizaba 3 nomes, ata o meu amigo Agustín, me parece que ainda non sei se usaba ata hoxe, utilizaba 3 nomes. Segundo, ás veces o que tiña, cando era un libro de recoñecida solvencia que se podía falar moi ben del, non tiña ningún problema en decir, bueno, este Manuel Rico. Cando era un libro que, bueno, se presentaba, ou moitas veces, porque ás veces coincidía o nome en 2 páxinas, porque as 4 páxinas facía eu, entón, pois, poñía Cibrando Marco, ou incluso máis despiste do Olinda Codesido.
entonces utilizaba estes nomes. Hai 3 anos, hai 2 anos, ou mellor hai un ano, poderíase facer crítica literaria en Galicia? Era perigoso. Eu creo que era perigoso. Sen embargo, un ano máis, hoxe, teño unha opinión totalmente diferente. Digo un ano máis porque realmente nos avanzamos no ámbito da normalización, avanzamos con múltiples disonancias nesta empresa que tanta xente nos emprendimos un día, non? Por unha banda, avanzamos en moitas cousas e por outra parece que retrocedemos, entón estamos un pouquiño no caos. Hoxe pódese dicir, e Agustín Sabraio, que hai 7 anos unha obra que se presentaba a concurso ou incluso para publicación tiña que pensar un pouquiño por un corrector un pouquiño de fiar, porque ás veces ata estaba mal escrita. Non todas, por suposto, porque a boa obra é a que sobresae, é a que se ve, é a que está aí. Entón, bueno, coñecendo todas estas cousas que ao mellor non coñecedes, pois, ata que punto se pode facer crítica? Hoxe hai na que empezar a facer, porque xa hai que orientar. Hai anos era perigoso e mesmo se vía mal. Hai 4 anos, hai 5 anos, e sobre todo se o escritor escribe e ao mesmo tempo é crítico, porque ás veces é coincidente, non cabe dúbida que Agustín Paz é un dos mellores coñecedores da literatura infantil en Galicia e ao mesmo tempo escribe. Entón, é un dilema que el exerza as funcións de crítico. Pero hai outros autores que, aínda despois, produciron obras de interese que foron antes críticos e criticaron perversamente, pero incluso de maneira interesada. Non podo citar nomes porque eso sabémolo así desde dentro, non? Incluso hai algún crítico que vive fora de Galicia que eu en todas as críticas que lle vin escritas na prensa me parece que só salvou 2 libros en Galicia. Pero claro, eu unha vez pregunteille nun programa de radio que facía en Radio Nacional a un destes afortunados, dixille, bueno, a que se debe que te poña tamén este home? Dixe, bueno, é que é meu amigo. Era certo, era o seu amigo. Ti supoño que te farás unha idea máis ou menos que é, non? Sí. O amigo vive na Coruña e o outro vive en Barcelona. Entón, claro, non hai críticos hoxe en Galicia que estén desvinculados totalmente da literatura en xeral. Eu, en concreto, tampouco fixen crítica porque me importaba máis salientar o positivo que a falar do negativo.